está indo para baixo. E iso, outra vez máis, é grazas a vos. Pero o vosso traballo aínda non rematou. Temos que convencer a máis persoas para, convencer, argumentar a necesidade de ter este libro increíble e por un prezo moi bo, porque se non alcanzamos os 3.500 euros, todo vai ao... va... A nada. A nada. A nada. Un desastre. Ou todo ou nada. Este libro, xa para rematar, serve non só para pasalo ben neste verán, senón para aprender inglés para todas as idades, para consolidar ou mellorar o seu inglés. Entón, que saibades que é un investimento para enriquecervos como persoas. That's right, Miguel, you can learn English with this nice book. Oh yeah, oh yeah. Chao. Vai chegar a noite, a mega. For the only real problematic form of death is rigidity and resistance to change.